Hola a todos desde Malpica de Bergantiños. Bo día. Hoxe, 2 de febreiro, celebramos o Día Mundial dos Humedais. Efectivamente, os humedais son zonas de terra, xeralmente planas, cuxa superficie se inundan de maneira permanente ou intermitentemente. Comprenden zonas con características xeolóxicas, aerolóxicas diferentes, originando paisaxes ben diferenciadas. Aquí, preto de Malpica, temos dous bons exemplos: a Lagoa de Traba, no concello de Laxe, e o Esteiro do Anllóns, na ría de Cormelaxe, nos concellos de Cabana de Bergantiños e Ponteceso. Pero en Galiza temos outros bons exemplos, como os pantanos, embrañas, os lameiros ou as turbeiras. Por iso, conectamos de seguido cos nosos correspondentes en Mondoñedo, do IES Plurilingüe, San Rosendo. Boa, xa topámonos en Mondoñedo. Detrás daquelas montañas atopas o Serra do Xistral, unha das serras galegas que conta cunha importante representación de turbeiras. As turbeiras son humidais que cumpren cun gran número de funcións ecolóxicas. Por exemplo, actúan como filtro depurador de auga e manteñen unha alta biodiversidade. As turbeiras son ademais sumidoiros de carbono atmosférico, polo que axudan na loita contra o cambio climático. Concretamente, as de Galiza, segundo unha recente investigación, son os que presentan unha maior taxa de secuestro de CO2 a nivel mundial. Algúnas das principais ameazas aos turbeiros do Xistral son as instalacións de parques eólicos e plantacións forestais, para garantir a conservación destes ecosistemas en el sal, xeres e rurales. En Galicia temos outros bons exemplos perto da costa, como os esteiros, marismas e chairas costeiras que quedan asolagadas entre as mareas. Conectamos a Destora cos correspondentes de Ferrol, desde o CEI Plurilingüe San Xoán de Filgueira. Nos anos 70, o humidal protexido de Valdoviño veu sufrindo unha reducción na súa área de 485 hectáreas das 740 hectáreas que antiguamente tiña. Conectamos coa nosa compañeira. Como va todo por aí, Candela? Ben, podía estar mellor. Atópome nos humedais de Valdoviño, un dos humedais máis importantes de Europa da auga salgada. Estos humedais, ao igual que os outros, están cheos de biodiversidade, con moitísimas especies animais e vegetais, aves, peixes e demais. Digamos que ferve coa vida que ten. Moi ben, Candela, cal é a importancia destes humedais? Están conosco unos expertos da Universidade de San Juan de Filgueira. Que opinades vos sobre os humedais? Son moi importantes porque teñen moitísima fauna marina, teñen peixes, plantas acuáticas. Estas plantas acuáticas son moi importantes porque expulsan moito oxíxeno á atmósfera e eliminan moitísimo CO2. Isto, por suposto, ten gran importancia para a protección do medio ambiente. Estou realmente de acordo. Moitas gracias pola vosa colaboración. Devolvemos a conexión co estudo. Por sorte, a ONU e a Convención de Ramsar contribúe a que se unan os esforzos por salvar os humidais. Hai que ter en conta que máis da mitad dos humidais do mundo xa desapareceu. Grazas, compañeiros. Que interesante todo isto que nos contades. Pois sí, e a vos seguro que os nosos espectadores están interesados en saber que moitos dos nosos humedais están protegidos por un convenio internacional chamado Ramsar. Este convenio traballa en prol da conservación e uso responsable das zonas húmidas a través de accións locais e nacionais. Grazas á cooperación internacional, contribuíse ao desenvolvemento sostible no mundo entero. As zonas Ramsar son escollidas pola calidade ecolóxica e o seu estado de conservación. En Galiza temos 5 zonas como o Complexo das Praias, Lagoa e Dunha de Corrubedo, Lagoa e Areal de Valdoviño, o Complexo Intermareal Ubia ou Grove, Rías de Ortigueira e Ladrido e, por último, a Ría do Eo. Fechamos aquí a nosa conexión. Lembrádevos de festexar nos vosos centros o Día Internacional dos Humedais e traballar en prol da conservación dos mesmos. Aboriño!